A miña especialidade son os cans de asistencia ou de terapia. Temos os dous tipos. O can de asistencia asiste á persona na súa vida cotiá. Temos os cans guía, que levan as persoas invidentes. Temos os cans de alerta médica, por exemplo, os cans detectores de hipoglucemias, os cans de asistencia para persoas con mobilidade reducida. Os cans de terapia realizan un traballo para conseguir uns obxectivos determinados establecidos para mellorar a vida do usuario. Ser un can de terapia de asistencia é complexo. Ten que aprender a desatender a todo o que hai ao seu arredor para atender o seu guía. Pasa unha pelota correndo e non vai a ela. Xente, coches, autobuses, é dicir, todo o que poda estar presente na vida cotiá do usuario. Ten que ter ganas de agradar. Gústame traballar para a xente e sentirme ben facendo o meu traballo. Iso é esencial. Hai unha cousa clara, eles sintense realizados co seu traballo, eles disfrutan deso. Que é difícil? Por suposto que sí. Que require hábitos de traballo, esforzo e constancia? Por suposto que sí. Pero un can de asistencia ten que ser todoterreo.